Ben, aí tedes, hoxe estamos facendo historia. As mulleres do país, as mulleres da Galiza, estamos poñendo a Galiza no mapa mundial dun paro internacional de mulleres, dunha folga de mulleres donde todas as mulleres de todos os países do mundo reivindicamos os nosos dereitos, denunciamos as discriminacións, denunciamos as desigualdades e enchemos as rúas de todos os países en loita polos nosos dereitos. Fronte a todos os atrancos, fronte a todas as críticas, fronte a todas as dúbidas de quen pensaba que esta folga non sería posible, hoxe esta folga é unha realidade. E non só polas mulleres que hoxe pararon en todos os sectores, pararon nos seus centros de traballo, saíron das súas casas, saíron de alí onde estén producindo e pararon, non para decir abonda xa de discriminación e desigualdade, senón tamén porque as mulleres estamos na rúa, ocupando ese espazo que se nos invisibiliza, que se nos nega en moitos casos. Non, a folga é algo completamente real, palpável, vese nas rúas, vese nos centros de traballo que están colapsados en este país. Fomos quen, as mulleres, de demostrar que se nós paramos, o mundo para. Ese é o verdadeiro éxito desta convocatoria. Dos máis de 4 meses que nós levamos divulgando as discriminacións, divulgando a necesidade de conquerir que a mitade do xénero humano, que a mitade da sociedade galega teñamos os mesmos dereitos que esa mitade. E fomos quen de conquerilo. Hoxe todo o mundo fala das folgas das mulleres. Hoxe todo o mundo nos ve nos espazos públicos, fora, donde estamos relegadas normalmente a un segundo término. Polo tanto, hoxe un día reivindicativo, hoxe un día de loita, hoxe un día de combate, como soe ser o 8 de marzo, como foi en orixe, e hoxe as mulleres que estamos aquí lembramos as mulleres das clases populares que hai precisamente 100 anos, no 1918, serguían en loita polos seus dereitos contra a fixación dos precios e contra a fame. Hoxe, as mulleres, solagamos Galiza en loita polos nosos dereitos.